Se este podcast fose unha carta, comezaría así. Querida persoa que escoitas, como estás? Aí xa un tempo que ti máis eu non falábamos. Escríboche desde esta terra sonora cercana que é o podcast. Como ben sabes, ou non, pero agora xa o saberás, son Sergio Pascual, neofalante de Valladolid. Este falangullo é na lingua, no que falamos de literatura... Un momento. Para. A ver, se unha carta ten que soar o son do bolígrafo, da pluma ou do que sexa, digo eu. Vale. Agora sí. Dicíache, persoa que me escoitas, que este episodio de Na Lingua vai sobre un deses libros de meigas que meiga, dun autor namorado de Lovecraft e que espallou o galego alén de Galicia. Hoxe, escribimos sonoramente a Agustín Fernández Paz e as súas Cartas de Inverno. Comeza na lingua. Aquí non temos presa, falamos a modiño, damoslle con versos bellos e os meniños, mediante un debate ben feitiño e relaxante, impresións interesantes dun neofalante. Cartas de Inverno, presa, Agustín Fernández Paz. Damoslle con versos bellos e os meniños, escoitamos opinións, erros e acertos, orellas, corazón e micrófono aberto. Cartas de Inverno é a historia dun feitizo. É a historia de Adrián Noboa, un recoñecido pintor, e de Xavier Luzao, un famoso escritor. Estas cartas de inverno comezan, ou rematan, cunha carta, claro, de Luzao a súa irmá Tareixa. Querida Tareixa, desculpa que só che escriban as liñas apresuradas e non unha carta máis extensa, como seguramente agardarías. Hache extrañar que non che conten nada das miñas andainas durante as últimas semanas, pero corre máis presa o que che teño que dicir. Ben sabes que és a única persoa do mundo na que podo confiar enteiramente. Por iso recorro a ti agora, para facerche túas peticións sen necesidade de ter que explicarche nada máis. Nada máis agas que parece que as cousas se complican. A primeira petición é que por nada do mundo abras o sobre que acompaña esta nota. Xa sei que non é normal solicitarche unha cousa así, pero confío en que entendas que teño razóns poderosas para facelo. Esta novela epistolar ten a Noboa como o principal emisor das cartas. O caso é que todo comeza como a unha brincadeira. Viveiro, 1993. É verán, e Luzao e Noboa pasan xuntos a primeira quincena de agosto. Luzao olla distraídamente o xornal cando atopa un anuncio que di: "Vendo casa embrujada. Absténganse curiosos y bromistas". E comenta para Noboa: "Aquí tes a solución para o teu problema. Por que non mercas esta casa tan original?" "Unha casa meigada? Mira que hai xente con ganas de leria". "Non dis que queres tranquilidade? Pois estou seguro de que ninguén xa chegara a unha casa deste tipo. Ou é que non te atreves a mercala?" "Que apostas a que a merco? Con fantasma incluída, naturalmente". Pero para Noboa non é unha brincadeira. E escríbelle deste xeito a primeira carta de inverno a un Luzao que non responderá máis ás súas misivas. Berlín, 25 de outubro, a Xavier Luzao. "Querido Xavier, se vas por Viveiro, xa podes irlle dicindo ao do Metropol que merque unha barrica ben grande de sidra, porque a aposta está gañada e penso estar bebendo a túa saúde durante todos os días do vindeiro verán. Lembras aquel anuncio da casa emeigada que leramos no xornal? Pois emeigada ou non, xa é miña". E aquí se abre a grande matrionusca, como diría o propio Fernández Paz. Dous homes racionais que non creen en meigas, envoltos nun relato cheo de misterio e de imposibles que deixan de selos, e de historias que falan de lendas, feitizos e encantamentos. Na lingua, galego de boca a orella. Encantoume ler como dous eruditos, como así se consideran Noboa e Luzao, pasando o desprezo a esa cultura popular de ditos e historias de meigas, a se veren mergullados dentro dunha desas historias que tamén fala de Galicia. Todo desde un punto de vista esotérico e cheo de maxia e medo. Doroña, 29 de decembro, a Xavier Luzao, Santiago de Compostela. "Querido Xavier, que estarás facendo? Que non dou falado contigo? Dende que cheguei a Galicia, chameinte non sei cantas veces, pero xa me quedou claro que non podes estar en Santiago. É imposible que non te colla nunca na casa. Menos mal que eu non son impresionable. Sei ben que a Santa Compaña desapareceu coa chegada da luz eléctrica, pero ás veces estes rumores consiguen inquietarme. Xa non lembraba como é esta Galicia nosa. Amigo Xavier,
Tiñas toda razón cando me dicías que, por debaixo da capa de modernidade, seguía vivo o antigo sistema de crenzas, mesmo nas cidades. E aquí, en aldeas como esta, iso notase moito máis. Outro acerto é as doses de verosimilitude que teñen determinados aspectos da historia. Exemplo 1. Parece que o pintor Novoa existiu na realidade e o escritor Louzao ten alguna concomitancia con Paz. Exemplo 2. Un acerto situar a acción da novela nunha casa encantada ubicada na parroquia de Doroña, en Vilar Mayor. Para ir rematando, pareceume moi interesante a parte na que o artista bloqueado atopa nun lugar, nunha casa enmeigada, o espazo para retomar a súa inspiración e describir o seu proceso creativo. Que fago é encher cadernos con ideas e bosquesos, sen coller os pinceis. Non pintarei nada ata que pode estar ben instalado na nova casa, pero eu sinto que a miña pintura avanza a partir de rupturas radicais coas etapas anteriores. E agora intúo que estou diante dunha esas rupturas que algo profundo está a mudar dentro de min. Remate extra. Esta novela é unha homenaxe á palabra escrita e ás cartas. Se non plasma en papel os feitos e sentimentos, o protagonista teme que as súas palabras se perdan no esquecemento, ou aínda peor, na tolemia. A escrita como mellor xeito do pintor de entender o que lle está a acontecer. Doroña, a Xavier Louzao, Santiago de Compostela. Querido Xavier, póñome a escribirche coa esperanza de que, ao ter que buscar as palabras precisas para contarte o sucedido, me sirva tamén a min para entender o que me está ocorrendo. Porque xa non sei que pensar nin que facer, querido Xavier. Agora teño medo. Medo de verdade. E agora de verdade, rematamos coa palabra que aprendín. Non sabía que fallo era outro xeito de nomear ao fallado. Fermosa palabra. Máis nada. Entendo, lector, lectora desta misiva sonora, que esperabas que che falara do grande misterio que agocha a casa ou duns petroglifos ou algo dun grabado mutante, non? Esperabas ben, mas como sabes, o mellor é que collas Cartas de Inverno de Agustín Fernández Paz e logo xa me contas. Querido lector, lectora sonora, esteas donde esteas, unha aperta ben forte. Na Lingua é unha produción de 20 na Praza e Laboratorio de Radio, co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Teño a sensación de que a casa é como un imán que non me deixa marchar. Si estiveses aquí, seguro que todo habría ser máis doado. Ti saberías atopar unha explicación para estas cousas que me ocorren. Sempre fuches máis listo que a min. Darás sinais de vida dunha condenada vez. Unha aperta do teu amigo, Adrián. Unha aperta do teu amigo, Adrián.